todos e a todas, imos a dar comezo a esta rolda de prensa. Acompáñame Xanduro porque vai dar conta dos acordos do día de hoxe en Xunta de Goberno, que eu por cuestións da xenda non puiden estar na mesma, e eu logo voume a centrar nun dos acordos nos que estivemos traballando e que hoxe adoptamos en Xunta de Goberno, que foi o de iniciar a acción xudicial para a recuperación das dúas pezas do mestre Mateo que están en posesión ilexítima da familia Franco. Centraríme máis en eso, en intentar explicar en que consiste a acción e a natureza da mesma, e imos a comenzar cos acordos que vai a relatar Xan, e logo poñámonos a vosa disposición para facer calquer tipo de pregunta respecto aos acordos ou esta cuestión ou outras cuestións. Así que, Xan, todo teu. Grazas, alcalde. Bos días. Ben, tal como tedes no resumo que se vos entregou na Xunta de Goberno de hoxe pola mañán, aprobamos no punto 2 a concesión dunha licencia de obras para a rehabilitación da fachada do edificio modernista dentro do antigo asilo de Carretas, e a vez denegouse a licencia para a execución de dos núcleos de escaleiras no mesmo. Esta última denegación non é unha denegación definitiva, senón que se lles pide elaborar un proxecto máis acaído para un edificio destas características. O punto 3 recoñécese a excepcionalidade nas condicións de habitabilidade da unha edificación da Rúa García Lorca para que podan instalar un ascensor na mesma. Punto 4, rexeitase un recurso de reposición formulado contra a concesión da licencia para a construción dunha nova instalación de suministro de carburantes na avenida do Cruceiro da Coruña, que foi unha alegación presentada por asociación de, digo vos agora o nome exacto, non teño aquí, asociación de empresarios de gasoliñeiras, ben ser, que presentou a alegación. Aducía unha serie de elementos que os servicios técnicos consideran que non tiña razón e por eso a rexeitamos. Despois aceptamos a devolución da fianza do contrato de servicios de xestión dos expedientes sancionadores por infraccións en materia xestionadas polos servicios integrados na área de desenvolvemento urbano e sostible, e aprobamos o proxecto e o inicio de licitación das obras de rexeneración do pavimento da calzada da vía de servicio este, os números pares da avenida Cruceiro da Coruña, que consiste en obras de asfaltado. Logo, valoradas en 252.266 euros. No punto 7 resolvemos a convocatoria de subvencións para o fomento de actividades a prol da igualdade entre mulleres e homes e a prevención da loita contra a violencia de xénero para 2017 por un total de 24.887 euros, no que se lle conceden subvencións a 12 entidades relacionadas ca muller. O pormenor desta adxudicación presentará a Marta Lois, a concelleira de Igualdade, a vindeira semana. No punto 8 aprobamos o protocolo de colaboración para a organización da campaña 25N en negro contra a violencia 2017. Este protocolo recolle a organización das colaboracións de outras entidades públicas. Sabedes que esta campaña ten colaboración, digamos, de entidades privadas e logo un apartado moi importante de colaboración de outros concellos, etc. Este protocolo rixe a colaboración deste tipo de entidades públicas. No punto 9 aceptamos a subvención de 40.293 euros para a contratación de contratación temporal de desempregados en risco de exclusión social para 2017. Contratamos 4 peóns e unha persoa de atención ao público. No punto 10, en recoñencia de obrigas, pagamos unha serie de facturas de electricidade dos últimos meses, que sabedes que ahora xa temos regularizado ese contrato desde o mes de setembro, pero ata entón, históricamente este concello non tiña unha adxudicación de contrato, co cal sempre se pagaba por recoñecemento extrajudicial de crédito. Ben, no punto 11
declaramos a perda de exención do IBI a un edificio histórico que ten actividade comercial na Rúa Hórreo, pero recoñecemos o dereito a extensión do 50% nese mesmo IBI. No punto 12, do 12 ao 73 son todas excepcións do IBI, do imposto de vehículos de tracción mecánica, etc. No punto 74 dase conta da asignatura do convenio co Obradoiro, que sabedes, como xa anunciamos aquí, ten un importe de 65.000 euros. No punto 75 tamén damos conta do convenio, da asignatura do convenio entre o Concello, a Asociación de Hostelería de Santiago e a empresa Compostela Inserta para a recollida de aceite usado nos restaurantes e locais desta cidade. Xa o presentamos hai un tempo e fixemos sinatura pública, co cal xa tedes toda a información. E logo no punto de urxencia aprobamos o expediente e abrimos o procedimento de adxudicación das obras de restauración e mellora do itinerario fluvial de ponte a ponte polo río Sarela, é dicir, o sendeiro do Sarela, por un importe de 87.397 euros, onde faremos unha intervención tanto sobre o piso do sendeiro como sobre unha renovación total da sinalética, de elementos urbanos, pontes, etc. No punto 2 tamén aprobamos o expediente e a apertura de procedimento de adxudicación do suministro de prendas de uniformidade á Policía Local en 4 lotes, que son as prendas de confección a medida, complementos, calzado e prendas de agua. No punto 3 modificamos o acordo de aprobación do proxecto básico de execución da reurbanización da Rúa das Cancelas no entorno da subestación eléctrica. Se motiva a necesidade de non redactar un informe e asilizar así o proceso, que esperamos traerlo para vindeiras xuntas de goberno e adxudicación. No punto 4 aprobamos o pago dunha factura pendente da empresa concesionaria dos servicios de recollida de residuos e limpeza viaria por un importe de 545.696 euros. E no punto 5 aprobamos o exercicio de acción reivindicatoria contra Carmen Franco e Polo pola recuperación das dúas esculturas románicas atribuídas ao mestre Mateo, que formaron parte da fachada, que logo eso xa vos comenta o alcalde. E con isto demos finalización á Xunta de Goberno. Paso logo a falar deste último acordo. Hoxe, literalmente, o acordo que se adoptou en Xunta de Goberno foi o de exercitar a acción reivindicatoria contra a señora Franco e Polo para recuperar as dúas esculturas románicas atribuídas ao mestre Mateo, que formaron parte da fachada exterior do Pórtico da Gloria e que se adquiriron para o patrimonio público municipal por medio de contrato de compra-venda recollido na escritura pública autorizada o 4 de xuño de 1948 polo notario desta cidade, o señor Enrei Feijóo e Raviña, con número 435 do seu protocolo. No mesmo acordo expresamos o compromiso do Goberno Municipal de que as anteditas esculturas sexan obxecto de exhibición permanente no Museo da Catedral desta cidade. O acordo de exercitar a acción reivindicatoria basease nun informe elaborado polo director da Asesoría Xurídica, o señor Xaquín Monteagudo, un informe extenso, no que basicamente eu vou a resumir. O que se vai iniciar, o que se vai a sustanciar nos vindeiros días é unha acción pola vía civil, unha acción judicial pola vía civil sobre a propiedade das dúas pezas. Seguramente terá que sustanciarse e terá que celebrarse o xuízo en Madrid, porque o lugar da residencia da familia que detenta ilexitimamente a propiedade das dúas pezas. Dentro da vía civil, a acción que se presenta unha acción reivindicatoria na vía civil. Para cal hai que cumplir unha serie de requisitos, hai que demostrar a propiedade, cousa que está feito con toda a documentación atopada e a certificación da mesma nos arquivos da universidade. Hai que proceder á identificación das pezas, cousa que está feita a través dun informe dun experto en arte e que claramente identifica que son as dúas pezas en cuestión, e hai que dirixir a acción reivindicatoria contra o propietario ilexítimo, en este caso a familia Franco e Polo. Nos entendemos que as pezas, e o entende así tamén
a asesoría xurídica, son parte integrante do patrimonio histórico-artístico e que pasaron ao patrimonio do Concello de Santiago coa natureza de bens de dominio público incorporadas ao edificio da propia Casa Consistorial. Polo tanto, entendemos que non hai prescripción no que sería a detentación ilexítima da propiedade por parte da familia Franco dende o ano 61, que cando aparece constancia de que as pezas pertencen ao xefe de Estado. Hai marcos legais que así o avalan, non? O avala literalmente o que é a lei vixente dende maio do 33, na época da República, que non foi derogada, do patrimonio artístico nacional, e tamén a lei actual que do ano 85 do patrimonio histórico español. O tratarse dun ben de dominio público que forma parte dese patrimonio, nos entendemos que a acción está totalmente justificada. E, polo tanto, nos vindeiros días, sustanciarase o acordo que hoxe se adoptou en Xunta de Goberno e co que intentamos, de alguna maneira, recuperar para o patrimonio público e para a cidade de Santiago dúas pezas do Mestre Mateo que teñen unha importancia artística evidente e tamén que de alguna maneira teñen que estar ao dispor dos veciños e veciñas da cidade no Museo da Catedral para a súa contemplación, e non na casa da familia dun dictador. E ese é o acordo que hoxe adoptamos. Evidentemente o informe xurídico é moi extenso e se hai algunha pregunta ao respecto, intentarei respostala, ainda que nós non somos xurídicos, somos representantes públicos. Pero, ese é o acordo que hoxe adoptou a Xunta de Goberno. E con esta exposición nos poñemos o vosso dispor para preguntas sobre Xunta de Goberno, sobre os acordos, entre eles este, ou se non hai, logo, para outras cuestións que querades preguntar. Por parte da familia Franco non houve ningún tipo de resposta ao requerimento, ningún. Non houve ninguna resposta, esperouse os 15 días despois de ter constancia da recepción do requerimento, incluso uns días a maiores, por si a resposta viña vía correo, que pode chegar uns días despois de terse celebrado, pero non chegou a haber resposta de ningún tipo. E canto pode durar este proceso que se agravou? Xa sabedes que se non dou un pronóstico dos tempos na administración local, menos na vía judicial, non? O que me informa o director de asesoría xurídica é que, é unha vía relativamente rápida, a vía civil, non? Mais alá da presentación no seu momento de medidas cautelares que puidéramos solicitar, el cree que polo menos en primeira instancia o proceso non debera excederse dun ano. Alguna cuestión? Si non hai... Si, normalmente cando rematamos os acordos aos temas de Xunta de Goberno, se non hai ninguna pregunta para as cuestións que plantexou Xan ou esta, pasamos a outros temas. Do punto 4 das urxencia, a factura é de unha anualidade? A factura de... Non, é unha factura dun mes, corresponde ao mes de decembro, pero había unha discrepancia cunha partida de actividades de concienciación ambiental que, se solucionou esa discrepancia e por eso se fai o abono agora mesmo. Preguntada, sí. Sí, a licencia de cervetas. Non se denegou a licencia, como dixen antes. Quer dizer, eles solicitaron esa rehabilitación do edificio e máis a instalación de dúas escaleiras. O que se considerou é que a instalación desas dúas escaleiras necesitaba máis documentación e un proxecto máis elaborado a ser un edificio patrimonial. Non é que se denegou... O que se denegou co que solicitaron non era suficiente. Necesitan máis integrarlo nun proxecto máis global. E iso que se lle trasladou desde urbanismo e patrimonio. Algún asunto máis de Xunta de Goberno?
Pois pasamos a outras preguntas. Unha rosa sale nun xornal que o Concello quere instaurar unha tasa aos excursionistas. Non sei se nos podes dar detalles ou certificar esta información. Bueno, supoño que a información sae dunhas declaracións que eu fixe nun programa de radio ao longo desta semana, na cal dixen que era unha cuestión que se estaba estudiando, non? É dicir, sí que hai vontade por parte do Concello de estudialo con simpatía, porque entendemos que eso forma parte das nosas competencias, e non é competencia autonómica, e grava directamente pois, os visitantes dun día, os excursionistas, vía fundamentalmente o que son os viaxes en autobús, non? A utilización da plataforma de Xon 23, dependente da empresa pública do Concello Tusa. Pero está a estudio, é dicir, sí que se mira con interese políticamente porque se entende que se estamos a reivindicar unha tasa por pernocta, en este caso, incluso os estudios como de Caramés nos avalan, en este caso a competencia non sería autonómica, sería local e, polo tanto, bueno, ten lógica tamén que si se está a reivindicar unha tasa por pernocta tamén aconteza en moita menor medida, bueno, pois co que serían os visitantes do día, nas famosas excursións que vemos e que chegan á plataforma, pero non está adoptado todavía o acordo, iso quero deixalo claro, está a estudio, depende de Incolsa, a concelleira Marta Lois bueno, cree que se debe explorar esa posibilidade, pero non se chegou todavía unha conclusión, nin un acordo definitivo, nin a como se fará en caso de ter que facerse, porque antes hai que adoptar o acordo e avalalo, evidentemente. Eu únicamente contextualicei cal era o momento respecto a unha reivindicación que tamén se fixera na mesa de turismo por moitos sectores, de non só gravar as pernotas, sino gravar os visitantes dun día. Unha cuantía moito menor, claro. Sería así a medio prazo ou así, dentro deste ano, ano que ven, e a cantidade que podería ser. É dicir, que eu creo que entrar en cuestións cando todavía o tema está a estudio sería irresponsable pola miña banda, non? Pero a cantidade que se manexa é bastante inferior a cantidade que se demandaba para gravar as pernotas, que se falaba de euro e medio, é menor, evidentemente menor, pero eu dar unha cifra cando o tema está a estudio non se ten adoptado ningún acordo máis alá de que se vai a mirar con interese por parte do Departamento e por parte do Concello, eu creo que sería bastante irresponsable facelo. Alguna cuestión? Sobre o tema do erro que se ten detectado nos orzamentos participativos, sí. A oposición considera dunha banda do Partido Popular que se cadra o momento de que se cambia a persoa responsable dos orzamentos participativos e que tomen directamente as rendas no caso de seguir adiante con esta iniciativa. Non sei se está pensando nesta posibilidade. Non hai responsable máis responsable que María Rozas para os orzamentos participativos. Eu creo que unha persoa solvente e con absolutas garantías e que fai o seu traballo correctísimamente, non? En este caso voume quedar co importante. Eu creo que o proceso de orzamentos participativos chegou para quedarse, é unha aposta clara, é unha aposta a consolidar e da cal nos sentimos moi orgullosos. Evidentemente, se algo demostrou estos meses é que o propio sistema de orzamentos participativos ten filtros de garantía porque detecta erros e é capaz de correxilos. Nos o facemos con absoluta transparencia e co convencemento de continuar millorando o modelo porque entendemos que este modelo chegou para quedarse e é unha acción da cal nos sentimos orgullosos. Eu podo compartir calquer crítica que haxa a evolución do modelo, mentras este de acordo co básico, que sería os propios orzamentos participativos. No caso do Partido Popular, eu creo que o que se busca dende o minuto 1 é que non haxa viabilidade dos orzamentos participativos. Non interesa o modelo de orzamentos participativos, porque eu creo que é contradictorio ca maneira que se entenden do Partido Popular de xestionar unha administración pública. E é legítimo pola súa banda. O que pasa é que utilizar o modelo e o procedimento para facer unha crítica velada cando no fondo que non quere se que haxa orzamentos participativos, pois
bueno, eu creo que tampouco é moi leal, non? O Partido Popular estaría por orzamentos participativos na cidade, levouno no programa, defendeo, aplícaos noutras cidades, noutros lugares. Non, que lle interesa? Que non os haxa. Polo tanto, eu creo que María Rozas é unha persoa, é a persoa responsable dos orzamentos e a maiores é unha persoa responsable, eu creo que da absoluta garantía. María Rozas non reconta votos, nin pondera votos, o sistema é un sistema informático, ten filtros que detectan erros e os corrixe, e menos mal que os corrixe. A maiores, ningún colectivo sale perxudicado porque se amplía a cantidade destinados aos orzamentos participativos, vanse a facer todos os proxectos, están informadas todas as asociacións, os veciños e os particulares, hai satisfacción, e o proceso seguirá de cara ao futuro. Pois miraremos posibilidades, non podemos garantizalas, non? Parece ser que Rubén Cela demandaba que a xestión dos orzamentos se fixera directamente dentro do Concello, a nós tamén nos gustaría, exploraremos esa posibilidade, pero nos chocamos sempre con moitas limitacións, teríamos que aplicar un programa de personal para poder viabilizalos, co personal actual non chega, e evidentemente aí estamos sempre ca tasa de reposición e ca as dificultades para contratar persoal na casa, co cal non depende únicamente de nós. É unha cuestión a explorar, pero que os orzamentos participativos, polo menos, mentras nós teñamos responsabilidade de goberno, van a seguir evolucionando, aumentando as cantidades e van a seguir consolidándose na cidade, temos claro que iso vai a acontecer. Máis cuestións? Preguntas? Bueno, pues levantamos e agradecemos a vosa presencia. Pasado unha